día a todas e todos, e moitas grazas por acudir a esta convocatoria na que me acompañan nesta sala de xuntas da Deputación o alcalde do Barco, o alcalde da Rúa, o alcalde da Veiga, Aurelio Blanco Trincado, presidente do Instituto de Estudios Valdeorreses, e Débora Álvarez, que é directora do proxecto As Letras de Florencio, que tan pronto foi exposto ante a Deputación por parte dos alcaldes desta importante bisbarra da provincia de Ourense, pois contou co apoio correspondente. Estamos a falar de reivindicar a figura, o legado, a trayectoria, a obra dun dos grandes, dun dos gigantes, non só das nosas letras, sino da nosa cultura. Unha persona que, como dixemos en Córdoba, cando hai meses demos a saída a este camiño que ten que levar o recoñecemento oficial no seu día para que o Día das Letras Galegas e sexa adicado a Florencio Delgado Gurriarán, pois como sinalamos naquel día, pois a súa vida é un exemplo de compromiso, mesmo político, estuvo con un protagonismo importante no Partido Galeguista, viuse obrigado a estar no exilio en México, onde fundou a revista Vieiros, é dicir, a súa historia é sobradamente coñecida, pero necesitamos algo máis que vende as administracións, neste caso os concellos, que son os máis cercanos á comarca que o viu nacer, a comarca co que se identifica, en este caso o goberno provincial, pois poñer en valor a súa obra. Por iso teño que agradecerle aos alcaldes que están aquí presentes, aqueles que non están, pero que se sinten tamén identificados dende o primeiro minuto con este proxecto, que tiveran pensado en esta homenaxe permanente, que non acaba cando se lle faga o Día das Letras Galegas, sino que Florencio Delgado é unha persona inmortal, é dicir, a pegada que deixou culturalmente e dentro da nosa lingua, do galego, pois é indubidable, e por esa razón pois merece todo o noso apoio e o reconhecemento. Non só se acordaron deles, sino que contamos con un proxecto ese, As Letras de Florencio. Esa directora dese proxecto está aí connosco, Débora, e hoxe vimos a presentar pois unha desas cuestións que poñen en valor este nome de Florencio Delgado Gurriarán, que ten que ver coa poesía, que ten que ver coa participación, que ten que ver tamén coas novas tecnoloxías, é dicir, un Florencio Delgado Gurriarán absolutamente actualizado, coa mirada posto nos máis novos e nas máis novas, que son os destinatarios principais do seu legado, pois a medida que vayan coñecendo o contido da súa obra, da súa produción, pois seguramente se sentirán moito máis orgullosos de pertenza a Valdeorras, a Ourense e a Galicia. Por a miña banda, saudar a vosa asistencia hoxe aquí. Vos, os medios de comunicación, sodes parte esencial na divulgación da súa obra, en esta aposta que conta con todo o apoio da Deputación, e deixolle a palabra aos alcaldes, o presidente, se vos parece, ao final remata Débora como directora do proxecto, explicando un pouco as bases deste concurso, desta iniciativa, que grazas a vosa axuda pois será un éxito de participación. Moitísimas gracias. Fala en primeiro lugar Alfredo García, alcalde do Barco de Valdeorras, pois Luis Fernández Budiña, alcalde da Rúa, Juan Anta, alcalde da Veiga, Aurelio Blanco e Débora. Moitas gracias. Bos días a todos e a todas. Brevemente, porque xa o presidente explicou de algún xeito o obxecto de todo isto que estamos a facer, é dicir, Florencio Delgado, evidentemente, un poeta moi importante non só para Valdeorras, sino nos entendemos desde Valdeorras que para toda Galicia, e polo tanto os concellos de Valdeorras entendimos que non podíamos deixar as cousas como estaban no olvido, e que tiñamos que reivindicar esta figura, e que tiñamos que reivindicala todos xuntos, e polo tanto fixemos un proxecto de conxunto no que estaba toda Valdeorras, estaban os concellos de Valdeorras, e contamos, e quero tamén agradecer e poñer en valor a colaboración do Instituto de Estudios Valdeorreses, que evidentemente é a máxima institución a nivel cultural que temos na comarca. A partir de aí, evidentemente, entendimos que a Deputación debía de colaborar nese proxecto, así se lle transmitiu o presidente da Deputación, e efectivamente tamén aproveito a ocasión para agradecer a colaboración da Deputación. De seguido dixo, sí, nos vamos a estar aí apoiando este proxecto. Proxecto que ten fundamentalmente dous obxectivos fundamentais. Primeiro,
dar a coñecer que a comarca de Valdeorras, os nenos, os xóvenes, os maiores, os adultos, coñezan a figura de Florencio Delgado Burguera. Ese é o principal objetivo. Por lo tanto, se teñen feito moitísimas actividades nos colexios cos nenos para que sexa un persoeiro coñecido polos seus conveciños de Valdeorras. Vamos a facer esta hora este premio de concurso de poesía, hai unha exposición que se fixo no seu día que va a ser itinerante por los concellos, é dicir, o objetivo é darlo a coñecer. E por outra banda, evidentemente, eso ten unha finalidade. Este apoio institucional, este apoio cidadán, este apoio da sociedade no seu conxunto ten que ter unha finalidade, é que algún ano destes, máis pronto que tarde, a Real Academia Galega decida que as letras galegas son para Florencio Delgado Burguera. Creemos, nós estamos convencidos que ten méritos dabondo para que así sea, sin entrar en ningún tipo de valoración ni comparación, pero Florencio por sí solo ten unha obra suficientemente importante, ten unha vida suficientemente importante como para que un día as letras galegas se paren en Valdeorras, se paren no seu corvo monatal e, polo tanto, a provincia de Ourense volva a estar de noraboa e volva a ter un dos seus fillos como representante nas letras galegas nun ano calquera, pero que, repito, máis pronto que tarde. E pola miña parte, pois nada máis, porque con isto, co que dixo o presidente, entendo que queda dito todo. Non sei se Luís, pasamos a palabra a Luís. Bo día a todos. Eu sencillamente destacar un pouco o carácter, digamos, de globalidade que ten este proxecto, o proxecto de Florencio Delgado Burguera. Como xa apuntaba antes Alfredo, é un proxecto que se marca dentro da comarca e que abarca toda unha serie de actividades que se están levando non solamente na propia comarca, sino en distintos sitios do exterior desa comarca, e que ten como objetivo que o premio que estamos presentando hoxe sea un máis desas actividades. Se levan feito distintas actividades, en este caso cos nenos, cos maiores, desde talleres, desde distintas exposicións, etc. E bueno, vamos a seguir un pouco nesa línea para conseguir o objetivo que mencionábamos antes, que non é outro que ese recoñecemento que vamos a intentar conseguir para Florencio e que remate que un día podamos obter o Día das Letras Galegas para él. Nada máis. Con Anta. Bueno, moitas grazas. Bos días a todos, como diría o ilustre vicepresidente desta Santa Casa. Gracias a todos os notarios da actualidade por acompañarnos. Moitas gracias, presidente, moitas gracias, alcaldes, moitas gracias, moitas gracias. E agora, eu vou incidir brevemente no que dicían todos os que me precederon o uso da palabra. Unha, estamos aquí para dúas cuestións clave que decía o alcalde do Barco e o presidente: reivindicar a obra, dar a coñecer esa obra de Florencio, obra que cada vez é máis coñecida gracias ás moitísimas actividades que se están a desenvolver en toda a nosa comarca, pero queremos ir máis alá. E ese segundo paso, creo que hoxe é un paso moi importante para reivindicar a Florencio como un dos galardoados por as letras galegas máis breve ou máis pronto que tal decía Alfredo. Eu creo que xa é o que temos que pedir que sexa, porque o merecemento que el fixo está de sobra acreditado. Como non agradecer a Deputación, todos os comparecentes así tamén afirmaron que desde o primer intre tan pronto se expuxo o proxecto, un proxecto apoiado por todos os alcaldes da comarca, un proxecto acompañado por toda a sociedade valdeorresa, dixo que sí. E, polo tanto, hoxe, se non fora a súa colaboración, non poderíamos estar aquí, o cal nos, eu creo que en nombre de todos, agradezco personalmente. Bueno, agradecer a dúas persoas que me acompañan á esquerda, porque son moi protagonistas de todo isto. Débora é esa persoa que está todos os días, cos whatsapps, todos os días, cos mensajes, todos os días, preguntándonos que facemos, que non facemos, que ten a paciencia de aturarnos a todos e de pornos a todos no mismo barco desas figuras que non soen sair e que son protagonistas en proxectos como este, e a cal eu lle agradezco non só a súa vontade, a súa ilusión, senón tamén a súa paciencia con todos nós.
como non teño aquí a unha das figuras valdorresas por excelencia, o cal de agradezo a súa presencia aquí e todo a súa trayectoria, o seu traballo, porque moito do que vai suceder ten a él como pilar fundamental. Nada máis, agradecervos de novo a todos a presencia e redecidir. Espero que hoxe sea un paso máis, un paso grande, para que dentro de pouco estemos aquí reivindicando e celebrando a Florencia Delgado Brián como Día das Letras Galegas. Aurelio. Buenos días. Quero agradecer a Diputación a acogida que tuve de darnos desde o principio del reconocimiento de Florencia Delgado Brián como merecedor. Dices, claro, xa que máis pronto que tarde sexa reconocido como foi reconhecido xa pola Academia, sendo nominado académico correspondente a la Academia Galega de México, o Instituto de Estudos Valdorreses, que neste momento teña o de presidir, tamén pode para o Valdorres Ilustre, xa foi unha figura sangueira que sempre estuvo vinculada e seguirá estando a trayectoria da nosa institución. Xo falaría de Florencio como candidato para que o Día das Letras Galegas na última campaña que fixemos, acompañamos dúas frases académicos da Galega. Unha dice, un dos máis senlleiros representantes da nosa literatura, non o digo eu, dixo Paz Andrade, Ogando Vázquez, Francisco de Riego, que sen dúbida axiña lle tocará o turno a Delgado Brián, poeta do meu gusto, do noso gran querido amigo Manuel María. Eu penso que a Academia Galiza ten unha débeda de gratitude con este home que sacrificou a súa vida, a súa liberdade, que pensou, viviu, sentiu, escribiu sempre en galego. E además, muchísimas gracias. Ben, bo día. Gracias por estar todos aquí. Antes de nada, gustaríame seguir cos agradecementos e sobre todo os alcaldes que depositaron en min a confianza para poñer en marcha este proxecto As Letras de Florencio. Para min é un proxecto moi importante. Creo que xa cruzou a esfera do persoal, que a nosa relación con Florencio xa, a miña e creo que a de todos os concellos e os alcaldes aquí presentes, a relación con Florencio xa comeza a ser unha relación persoal de familiaridade. Este proxecto xa comeza a ser algo persoal. Queremos que Florencio chega a todo Valdeorras, chega a todo Galicia e que traspase todas as fronteiras. Creamos esta actividade, este premio de poesía, porque sabíamos do valor importante que tivo Florencio como axente cultural, como dinamizador cultural ao longo da súa vida, tanto en Valdeorras como en México. E sabíamos que crear unha plataforma onde os novos creadores tivesen unha voz individualizada e pudesen ter proxección sería do gusto do autor. Para nós é unha maneira de misturar a poesía bella, a poesía nova e, sobre todo, misturala con Valdeorras. Non trazamos unha temática obrigada nas bases do poema. Queremos que a poesía debe ser libre. Marcamos unha serie de bases, creemos que congruentes e lóxicas, como que os textos deben estar escritos en lingua galega, non exceder os 300 versos. Creamos un galardón único. Non pretendemos sentar cátedra e crear un paraninfo de novos poetas, senón todo o contrario. Queremos individualizar de alguma maneira o noso apoio nun só creador, e para iso ímolo facer con un premio único de 3.000 euros, a máis da publicación das obras dos 5 finalistas e máis unha pequena escolma da obra de Florencio. Creemos que debemos unificar estes dous aspectos, a nova poesía coa poesía de Florencio, máis concretamente a poesía de Florencio que máis lle chama a atención aos participantes neste premio, e que sexa esa pequena publicación a que podamos levar as bibliotecas públicas, os centros escolares, como unha parte desta iniciativa
que nos presente, que nos individualice un pouco tamén nos centros escolares. Falaban os alcaldes antes de que moitas das nosas actividades están dirixidas á comunidade educativa. Non é aleatoria esta escolla, sino que é porque creemos que o cerne do noso futuro, a vida cultural do futuro da comarca de Valdeorras e da provincia de Ourense está na educación, que impactamos no presente os escolares. Por iso moitas destas actividades se centran neles. Pero esta actividade non. Creemos que esta actividade tiña que ser unha actividade aberta, non hai límite de idade, tanto os escolares, un neno de 6 anos que se atreva a presentarnos un texto será tantos máis que benvido e agradecido, pero creemos que debe ser algo aberto, que a poesía é algo que nace a calquera idade. E nos iso debemos premiar e respetar. Evidentemente este premio queremos que teña un respaldo social importante, tamén un respaldo académico, científico, e para iso estamos a traballar nunha escolla dun xurado concreto onde se vexa representados tanto o mundo da poesía actual como o mundo dos estudos literarios e tamén o mundo da cultura valdeorresa. Daremos a coñecer o xurados dentro dun mes e esperamos que os participantes sexan moitísimos e lle dean moitísimo traballo xurado, ainda que despois non queran volver a colaborar con nós. Nada máis, temos xa unha data para resolver o premio de poesía, será o 29 de setembro. Esa fin de semana queremos facer unha serie de actividades que leven a Florencia da Poesía por varios dos concellos da comarca. Estamos a ultimar o deseño destas actividades, que tamén pronto empezaremos a dar a coñecer. O que si xa sabemos está decidido que o premiado farase público o día 29 a mediodía no pobo natal de Florencio, na aldea de Córdomo, e que despois a gala do premio terá lugar no Centro Cultural Avenida do Concello da Rúa.